O ribeirense Antonio Pérez inaugura na Casa da Cultura de Porto do Son unha nova exposición. Máis de 30 obras que reflexan a vida cotiá dos galegos estarán expostas no lugar ata o 30 de maio. A Casa da Cultura sonense acolle dende o mércores e ata o 30 de maio a exposición de debuxos do ribeirense Antonio Pérez. Arredor de 35 obras estarán expostas no lugar e dispoñibles para quen queira adquirilas. Un conxunto de traballos que pertencen ao arquivo de Antonio Pérez e que agora se poden desfrutar en Porto do Son. Os dibuixos sempre é unha parte da arte que queda media esquecida aí nas carpetas e nos talleres. E, bueno, non se considera en sí unha obra completa, pero eu considero unha obra completa. Sempre os teño ben ordenados, ben jardados e trato de expoñelos cada vez que teño oportunidade. Non, tiña, sí, de archivo, máis que nada. O sea, as obras concretas para unha exposición concreta, pois, casi nunca as fago. Non é o meu estilo. Suelo facer normalmente o que me peta, todos os días. Traballo todos os días e fago o que me apetece en ese momento. Non é que fagas unha cousa propiamente dita para ese momento. A temática xira arredor da vida cotiá dos veciños de Ribeira e do Barbanza. A escolla de facer debuxos é para Antonio unha reivindicación dun estilo artístico que usualmente se emprega como primeira parte de moitas composicións. A miña temática habitual é a vida daqui do Barbanza de Ribeira, o mundo mariñeiro e todo o que o rodea é o que trato de refletir nos meus cadros. Estes son o dibuixo é o germen da obra principal, que ás veces non chega a formarse como obra grande, pero queda aí sempre o germen do dibuixo. Entón, pois, é iso, a temática a mesma que teño continuamente, que é a que desarrollo sempre. Aínda que poidan parecer sinxelos, cada un destes debuxos varía con respecto do outro, empregando en moitos deles diferentes técnicas e estilos. Hai variedade de técnicas, desde estes que están aquí enfrente, que son tinta e plumilla, tinta china, hai 2 ou 3 con acuarela, algúns carboncillos, outros con pastel, pero suelo variar as técnicas. Eso, máis que nada, depende do estado de ánimo que teñas. Pola súa banda, a Concelleira de Cultura convidou a todos os veciños de Porto do Son e da súa contorna a achegarse á Casa de Cultura para desfrutar da exposición. Eu quero convidar a todos os veciños e veciñas de Porto do Son que pasen pola Casa de Cultura a ver a exposición de pintura de Antonio Pérez, porque é fermosísima estas historias debuxadas. Entón, nada, pois está aquí do 7 ao 31 de maio e tendes que pasar a visitar a exposición.